Este ano, a nosa biblioteca, da que sempre nos sentimos tan orgullosos, está a ter moitos cambios. As alumnas de sexto temos moito de culpa, xa que colaboramos na nova etiquetación e colocación dos libros. Para falarnos do funcionamento da biblioteca, María entrevistou a unha das mestras encargadas. Estamos con Yolanda, a encargada da biblioteca. Este ano hai moita xente na biblioteca e o mobiliario está moi cambiado. Que foi o que pasou? Cambiamos as estanterías e as mesas para facer diferentes zonas. Fixemos unha zona para infantil, outra para primeiro e segundo ciclo, outra para terceiro ciclo e esta que é a zona de consulta. Temos outra tamén multimedia para registrar préstamos e consultar cousas en internet. Que horario ten a biblioteca? Está aberta para préstamos nos recreos da mañá, de 11:30 a 12. Logo estamos facendo un horario para as aulas, para que todas as aulas teñan unha hora reservada. E ademais no recreo da tarde, as alumnas colaboradoras vides a etiquetar e colocar os libros da biblioteca. Vexo moitos cartéis nas estanterías decorados de cores. Explícanos un pouco. Bueno, os cartéis significan o que hai en cada estantería, un pouco para que todo o mundo sepa onde están os libros. Están decorados por os alumnos que viñeron nos recreos a pintalos. Que significan as pegatinas que teñen os libros? É un pouco orientativo. Todos os libros teñen unha pegatina no seu canto. Os de infantil teñen unha pegatina amarela, os de primeiro ciclo azul, os de segundo ciclo vermello, os de terceiro ciclo verde. Son un pouco para orientar os rapaces á hora de coller libros. Simplemente son orientativos, porque poden coller libros de outros ciclos. O ano pasado estaban os libros, as estanterías cheas. Este ano están baleiras, algunhas. Que vas facer cos libros? Bueno, esos libros eran libros que xa non se utilizaban, unhos eran enciclopedias para nenos máis maiores, outros eran libros xa moi vellos. Entón, coa axuda de Protección Civil, subímolos á sala de profesores, os que son de consulta, para que se poidan consultar, e logo os que non valían ou están desfasados, co tempo, poderémolos poñer en vitrinas, para que vexades que os vosos avós e os vosos papás aprenderon con outros libros. E os libros vellos tiráchelos? Non, eses libros pois é un pouco formarán parte dunha especie de museo. Non se poden tirar os libros, sempre nos enseñan cousas. Tes un Tamagotchi ao teu carón. Que é? Que faz con ele? Pois este Tamagotchi é Xana Lerendana, é a mascota da biblioteca. É un pouco a que dinamiza a biblioteca no centro. E que sorpresas deu este curso? Pois dedícase a mandar cartas ás aulas e un pouco para que os nenos veñan á biblioteca. Entón, pois, a veces reparte caramelos, outras veces regalos. Sempre procura que os nenos veñan á biblioteca a ler libros, a escribir, a facer debuxos. Entón, compensaos con un pequeno agasallo. As colaboradoras? As colaboradoras pois, son algunhas alumnas de sexto curso que veñen a axudar na etiquetación de libros, no seu rexistro, colocan os libros da biblioteca e incluso fan propostas de animación á lectura. E vai haber, hai máis sorpresas? Sí, vai haber moitas sorpresas en breve. O que pasa é que non vos las podo contar. Tamén hai un buzón de sugerencias, hai algunha? Sí, e todas teñen que ver con Xana Lerendana. Os alumnos están motivados con Xana Lerendana? Gustalles moito que Xana Lerendana lles mande notas e sempre teñen así un pequeno interés por a sorpresa que van a levar e o que se vai a facer. Por que está disfrazada de Tamagotchi? Pois porque este ano o tema da revista Chorima vai un pouco de excursións do Concello de Chantada, de facer unhas rutas turísticas sobre o Concello de Chantada. Os Tamagotchis, como son así moi mimosos e queren que os coiden tanto, pois Xana quere que a leven de excursión e lle conten cousas do noso concello. Vexo que aos nenos pequenos gustalle pintar na biblioteca dibuxos e pégalos no corcho. Sí, porque é unha forma de motivalos para que veñan á biblioteca e se roden de libros. Teñen algo que ver ca lectura? Sí, porque a base de ver moitos libros e moitos debuxos, eso motivaos máis para coller un conto e aprender a ler. Teñen os alumnos afición á lectura? En xeral, sí, a maior parte dos alumnos pásanse por a biblioteca. Que idade teñen os nenos que máis leen? Pois principalmente son os nenos de segundo e terceiro ciclo, aínda que os de primeiro empezan tamén a levar libros continuamente, sobre todo dos bolechas. Poden levar libros todos os nenos?
Sí, todos os nenos teñen un carné de lector e poden levar libros durante 15 días e logo, se teñen que renovalos, poden renovar desde 3 anos hasta sexto. E para rematar, que che gusta, a ti que te gusta de estar aquí na biblioteca? Vela chea de rapaces lendo libros. Gracias. Antes de rematar, unha nova saborosa. O noso colexio, xunto con outros das provincias de Lugo e Ourense, entre outros, os compañeiros do CEIP e Loisa Rivadulla, estamos confeccionando, como todos os anos, unha nova edición do calendario Estiño. Contanoslo, Lucía. O calendario Estiño elabórase en colaboración entre 14 colexios, sobre todo en Lugo, pero tamén de Ourense. Xa vai pola 32ª edición. Dicimos o tema, pensamos a maqueta, e despois cada centro encárgase de elaborar un dos cachinos que dividimos o calendario. Sempre ten relación coa cultura galega. O tema deste ano é moi saboroso, o título é Bo proveito, e vai sobre comidas. A nos tocaron dúas partes, as sempre deliciosas sardiñas e unha de moita tradición na nosa zona, o bacallao con patacas na ribeira, que sei que sabe diferente ao feito noutro lugar. Non esquezades que parte de recadación, 0,7%, está destinada a financiar unha ONG, a Xúnica, Axuda ao Nicaragua. O dito, bo proveito. Xa para rematar, o que ides ver a continuación non significa que nos levemos mal cos rapaces, pero certo é que algo chulitos sí que son. Pensando neles, decidimos esta homenaxe a unha canción que moito se leva escoitado. O eso din o profe Maisai. Despedímonos con Travolta e Olivia, da película Gris, agardando que vos gustase o informativo especial dende o noso colexio, CEIP Xoán de Requeixo.